Chámome Félix García Yáñez, soy natural do Barco, teño 65 anos, partido político son independente, próximo á izquierda, he militado en partidos de izquierda durante o franquismo e o posfranquismo, pero hoxe en día son independente. Tamén he militado en movementos sociales en Cataluña, e logo acabei vindo ao Barco fai 6 anos por un ERE na empresa que traballaba, establecime aquí, saliu esta oportunidade de dedicarme un pouco máis intensamente a facer o que se podía no Concello polos veciños, presenteime en Riada. Riada, quero aclarar, Riada é un conjunto de rapaces e xente maior do Barco, a maioría independentes, pero que intentou agrupar a posicións políticas de izquierda. Hai xente libertaria, hai xente nacionalista, hai xente de Izquierda Unida e hai xente de Podemos. Sou licenciado en Historia Contemporánea por la Universidade de Barcelona. Profesión, toda a miña vida laboral dediquei, traballei no País na sección de documentación, archivo de documentación, na delegación de Barcelona. Pois, o meu tempo de lecer me dedico a ler, a escribir, porque son historiador, e a pasear, sobre todo. A clásica, sobre todo a ópera. Pois estou lendo a un autor francés que o descubrí este ano, que é un novelista que sempre fai referencia a acontecimentos históricos. O último libro que lín del é 14 de julio, que trata sobre os acontecimentos da toma da Bastilla na Revolución Francesa. O meu primeiro traballo foi, pois, como hoxe os rapaces, completamente eventual. O meu primeiro traballo foi aos 16 anos en París, que miña mãe traballaba en París de cociñeira, entón eu no verao iba a vela e traballei na Renault en Vilancourt durante 3 meses. Pois non teño citas, moitas veces collo citas e as vou apuntando, pero xeralmente non as memorizo, non. Un exemplo a seguir me gustaría ser o Diderot de nuestra época. Non, ando. Pois gustaríame aprender máis dos rapaces novos de hoxe en día, que se buscan a vida en unha situación moi complicada. Evolución, desde logo. Pois a actividade política e a familia. A actividade política municipal e a familia. Público. A favor, que veñan en as mellores condicións posibles, en contra dos recortes. Creo que a gangrena do Estado e hai que combatila por todos os medios. Non estou a favor da independencia, pero estou a favor do dereito a decidir. En contra. Pareceme ben, pareceme un pouco corto, tiña que ser a 1080 e sobre todo ligado ás pensiones ligadas ao salario mínimo. Hai que buscar as solucións posibles, repartir o traballo, hai que buscar medidas de reparto do traballo. A revolución industrial posibilitou que se conseguiran as 8 horas, eu creo que a salida ten que ser o reparto, que se chegue un momento en que a xente traballe 4 horas ao día. Fascista. Moi autoritaria, pero autoritaria subterránea.
Putin pois é un ruso criado no sistema soviético. Pois un iluminado. Maduro creo que é un home con moi boa intención. Bolsonaro é un fascista tamén. Macron é un presumido. Rebelo de Sousa non teño opinión del, non o sigo. Pois o Barco faltalle sobre todo unhas vías de comunicación axeitadas e unhas líneas de transporte que nos conecten claramente, facilmente, baratas con o resto de Galicia e o resto do Estado. Pois a primeira medida sería intentar crear postos de traballo mediante economía social. Quero dicir, economía social que se fagan cargo das empresas que están hoxe en día privatizadas do Concello. Sí, estamos a favor do botelo. Outra cousa é a festa, que habría que darlle unha volta. Remunicipalizar as empresas que están traballando po Concello, lograr un plan de viabilidade sostido que favorezca os veciños, unhas comunicacións e unhas vías de comunicación axeitadas ao momento. Non podemos estar estrangulados o sector da pizarra estrangulados porque teñe que pasar polo barco. O sea, hai un estrangulamento que afecta moi duramente aos veciños do barco. O Hospital Comarcal, nós estuvemos sempre defendendo o Hospital Comarcal desde que nos creamos. Participamos na plataforma de defensa sanitaria de Valdeorras, creo que hemos traballado moi ben, logramos unha manifestación de 9.000 personas que non se recordaba, nunca hubo unha manifestación tan amplia en Valdeorras como creado no barco, e nos defendemos tanto o Hospital Comarcal como os centros de saúde. Creemos que sin uns centros de saúde axeitados en función da población e dos veciños non se pode ter tampouco un hospital en plenas condicións. O que non queremos é seguir dependendo a nivel de Ourense, que para todo haya que seguir en Ourense, e non é unha reivindicación do barco, é unha reivindicación de Tribes, de parte de Tribes, de Viana e da comarca de Valdeorras. Si temos aquí uns servicios sanitarios hai que poñerlos en funcionamento e que funcionen. Por proposta para a cultura, nós vamos a levar dúas propostas. Unha é a creación dunha sala de exposicións que non ten o Concello, porque a que ten é un desastre, porque é un pasillo da casa do teatro, co cual impide pois unha visión do que se quere expoñer decente, en condicións. E logo a segunda función é a creación dun museo que intentará ser local, pero que pode chegar a ser comarcal, basado sobre todo nos sectores productivos tradicionales de Valdeorras, que son a viña, o comercio e a minería. Así a todo tamén que conte con un pequeno dispositivo de un archivo documental que os veciños vayan donando os papéis que teñen e que saben que se van a perder, que se poden perder cando morran, ou deste tipo, e tamén con un pequeno gabinete arqueolóxico que recolla as donacións dos veciños e sobre todo un grupo que hubo en Valdeorras nos anos 60 e 70 que pertencían a él, que eran os escarbadores, que está disperso por distintas casas de Valdeorras. Entonces, en base a crear un pequeno gabinete arqueolóxico, algún día se pode transformar en unha sala do museo desto, pero sobre todo crear un museo ligado aos sectores productivos, que a xente sepa de onde venimos e en que condiciones vivían os nosos antepasados, que estea, volvo a dicir, que estea ligado á minería, ao comercio e ao sector vinícola.
Pois no barco os deportes hai que dicir que funciona moi ben. Hai seccións de todo e hai instalacións para todo tipo de deportes que os veciños solicitan. Esta é unha labor que hai que reconocerlle ao señor alcalde o SOI, que ha levado a cabo moi ben. Nos apoyamos en este sentido todas as iniciativas que van neste camiño. Hai que dicir que precisamente nos preocupa, por exemplo, que hai un club de natación pero non hai piscina, porque a piscina leva máis de 8 meses pechada e non vemos perspectivas a corto plazo de que se volva a abrir. Do barco, pois quitaría a contaminación do río Sil, sobre todo. O Sil hai que recuperalo, vai no noso programa, hai que recuperalo con unha visión global. Hai que facer corredores peatonais desde que entra no concello hasta que sale, desde Éntoma, se é posible hasta a Proba, polo outro lado, como mínimo desde Coedo hasta o polígono. Hai que hacer e logo recuperar, o Concello ten que exigir á Confederación que respete os caudales ecológicos e que tamén respete que non permita que o Sil siga os niveles de contaminación e de falta de limpieza que ten, porque no momento que cortas un árbol se bota encima a Confederación, pero non mantén o Sil en boas condicións. Creemos, hemos denunciado miles de veces, que a Confederación está en función das empresas. Está ben que se teña en conta as empresas, pero non son determinantes. Non pode ser o río que cruza e que nos dá vida e nos reconocemos en él, que está en función das hidroeléctricas. As hidroeléctricas tendrán que cumplir co aspecto social que significa un río. Pois a medida estrela levamos 4 anos con ela. A nosa medida estrela é crear un centro de día público municipal. Aquí nos propoñemos no programa que levamos e que venimos defendemos é que o superávit municipal, que debe estar sobre 6 millóns de euros, que é casi o 30% de un presuposto anual, que se foi acumulando nos últimos anos por imposición da política do señor Montero e do PP, se dedique unha parte sustancial, un 80 ou 40%, á creación de vivenda pública de aluguer, sobre todo dedicada a xente en malas condicións e os rapaces. Só que hai que facer un plan global para a súa dinámica e que sea aproveitado máis polos veciños. Nos propuximos varias veces que hai que crear unha nova pasarela na parte dos Barroncos, que é a parte final do Salgueiral, e crear unha especie de auditorio aberto, unhas gradas onde se podan facer os festivales de música ou de todo tipo de espectáculos que a ciudadanía demanda e que non se poden colapsar no malecón. Creemos que é unha salida natural se ten bo acceso e se crean as vías paralelas ao río para potencialo e que a xente empece a usalo e non o utilice como hasta ahora para pasear os perros, que tamén había que crear unha zona de perros, pero hoxe en día só utilizan a xente que ten perros. Pois piscina climatizada nos levamos, pois xa nos opuxemos ao seu peche. O seu peche porque pensamos que se hai que arreglarla se pode pechar, pero hai que pechala 15 días antes de empezar as obras. O que non pode ser pechala e logo facer o proxecto de obras, logo a licitación e finalmente a futura licitación da xestión. Nos propuxemos un principio que non se pechara, que se pechara 15 días de empezar as obras, e nos opoñemos claramente a xestión privada da futura piscina. Nos sempre dixemos que había que recuperar os traballadores, os 9 traballadores, os 7 ou 9 traballadores que tiña a anterior concesión, e con esos traballadores o Concello fixera unha xestión pública, unha xestión municipal, que isto levaría aparellado unha rebaixa sustancial do cobro da piscina.
Non é seguro, non hai que alporizar, pero non é todo o seguro que debía. Cada 15 ou cada 2 ou 3 semanas sempre hai algún incidente, además incidentes que salen na prensa. Os que quedan tapados porque non salen na prensa, pois non se notan, pero sí que hai certo grado de gamberrismo e de vandalismo que hai que intentar frenalo con dispositivos de vigilancia, simplemente de vigilancia, que moitas veces, sabendo que hai un mínimo control da policía, xa non se produce. Tampouco hai que ser represivos solo nas situaciones límite e sobre todo nas situaciones que para min é o máis delicado é a violencia contra as persoas. Isto non se pode permitir. Nos propuxemos que hai que a economía social é fundamental para que un concello prospere. Propuxemos, ligado con isto, propuxemos que o polígono industrial rebaixe os precios do suelo a nivel do suelo que hai no norte de Portugal, o sea, que sea casi gratuito, porque pensamos que se instalan as empresas, os impostos que pagan e a población que trae compensa o valor do suelo que poden necesitar. Os barrios nós pensamos que sufren un déficit de mobilidade, co cual creemos que elaborar un plan de mobilidade que acerque os barrios ao centro e se articule entre eles. O que non pode ser é que os barrios estén aislados uns de outros porque todos teñen que pasar polo centro do barco. Creemos que hai que crear un pequeno circuito de que una os barrios que facilite que non teñen que pasar toda a circulación polo centro do barco. Propoñemos como unha idea utópica, pero que se pode chegar a realizar nos 20 ou 30 anos próximos, é o soterramento da vía do tren, ligado ao futuro plan que dicen que do corredor atlántico que están dicendo. Nós pensamos que o corredor atlántico é necesario para as mercancías de Galicia, pero que tamén hai que aproveitar para darlle unha volta aos pueblos por onde pasa a vía, o sacala ou soterrala, porque aproveitaríamos todo ese recorrido para facer un barco millor, un monforte millor, unha rúa millor ou un Ponferrada millor, que están entorpecidos o seu crecemento moitas veces pola vía do tren. Os povos do barco, nós pensamos que a proposta estrella que levamos, que pasa é que os presupostos anuais, os orzamentos anuais do Concello dediquen unha parte sustancial, que poden ser 100, 200, habría que valorarlo, 200.000 euros, dedicado ás parroquias, ás aldeas ou ás parroquias, e que sean as propias parroquias o que digan en proporción á población en que queren dedicar, que non sea o Concello supervise e controle, dediquen o que queren dedicar esa parte que lle correspondería anualmente. Claro, sempre que sea en beneficio público, como de pequenas infraestructuras, loita contra a maleza, arreglo das caldeiras de rego, en este sentido. Creemos que en 4 anos, se todos os anos dedicamos estos, os povos pasarían a ter unha vida máis fácil. Desde un principio nos opuxemos porque creemos que ali hai un embudo para subir a Xaguaza e que sería convinte utilizar eso para ampliar a carretera. Hai un embudo con unha curva moi peligrosa. E tamén propuxemos que un muiño que hai un poquinho máis arriba, indo para Xaguaza, sería o que habría que restaurar, porque os donos farían unha concesión por 100 anos ou 90 anos ao Concello para o seu uso. O Concello non fixo caso, creemos que é un gasto inútil, 23.000 euros dedicados aí, que además os veciños, parte dos veciños están en desacordo porque ven que é un gasto superfluo, cando había unha opción primeiro de arreglar a carretera, que é moi estreita,
o camiño a Xaguaza, e sobre todo unha curva que é moi peligrosa. Se podía ampliar a ponte de Ponte Pombeira, facendo máis amplia, e logo un muiño, se querían restaurar un muiño, que me parece correcto, porque a aldea se chama Vega Muiños, e era onde se moía o muiño da mitad da comarca, do concello. Se podía recuperar o de arriba, que a familia estaba disposta a facer unha cesión durante 90-100 anos. Pois eu creo que non, eu creo que está na media do Estado, que si hai tributos que habría que modificar, e sobre todo o tributo do IBI, porque o tributo do IBI carga moito aos veciños, e nós o que provemos é o baremo do IBI baixalo, me parece que hoxe en día está no 5,6, baixalo ao 4,5, porque ca nova imposición, a reforma que se fixo do catastro, resulta que traeron moitos máis bienes que a nova catastral, que estaban sin declarar. Nos propoñemos esa rebaixada, non para rebaixar os veciños, pero os ingresos do concello serían os mesmos. Mais ou menos habría que adecuar que seguiran sendo os mesmos, pero con unha rebaixa substancial, porque hai máis bens a gravar co IBI. Tamén nos opoñemos en cambio nos opoñemos que a subvención que ten os coches vellos maiores de 25 anos que o Concello quitou, non o consideramos pertinente, e se alguén quere coleccionar coches, que pague como pagan o resto dos veciños o imposto de circulación. Sí, a 8 anos. A autovía nos estamos a favor, pero estamos a favor con un estudio. Igual hai que modificar o recorrido. O recorrido non é definitivo, creemos que hai que modificarlo en algúns sitios, pero estamos a favor da autovía. Hai excesivo tráfico porque hai unhas horas que se concentra o tráfico, porque só hai unha vía por onde pasa todo o tráfico, que concentra o tráfico, que é a antigua carretera nacional 120, a que no barco chamamos a Xeral. Non, eso non se pode decir. En ese sentido, creo que, home, pode haber puntos, pero quitando o problema de que de vez en cuando se vai a luz, porque os cuadros son moi bellos e que se están renovando, quitando ese problema e logo hai outro problema puntual, que cando chove moito, pois se queda, non é a primeira vez que o barco queda aislado, porque as bombas que utilizan no pasos subterráneos, pois moitas veces non funcionan, non se manteñen en boas condicións, ou por H ou por B non funcionan e quedan aislados o barco durante varias horas, cando hai unha tormenta moi forte. Pois non, que eu sepa non. Que eu sepa non. Pois isto, se salgo elegidos, estos 4, porque levo 4 e 8, nos nosos estatutos é un tope de 8 anos, xa deixaría, bueno, se primeiro, se salgo elegido, senón xa o deixo, non? 4 anos máis, que serían un total de 8. Bueno, pois deberían confiar en nós, non en mí, sino en nós, en Riada, polo traballo que hemos feito durante os 4 anos.